Moi boas, en este vídeo vou vos ensinar como fago eu para editar un dos meus vídeos. Un editor de vídeo. Utilizo este OpenSoft Video. É un editor libre e co que fago eu, outros utilizan outros. É dicir, eu digo vos porque mo pedides como fago eu os meus vídeos. Bueno, cando abrimos o editor aparece esta pantalla e eu o primeiro que fago é nesta tecla que hai aquí, que pon máis, traio archivos e normalmente traio o archivo de Hachia que aparece sempre na portada e vou traer o vídeo en cuestión. Vídeos para editar. Vamos a traer este vídeo. É o que necesito para facer o vídeo de hoxe. Se quixera facer un vídeo doble, traería as dúas voces. E vos digo o que fago. O primeiro que fago é pôr na línea do tempo, o collo e o arrastro a línea do tempo, a foto. Bueno, como o abrir o editor ten un marxen que nos colle toda a pista, o que fago é pechar, vedes? Pecho aquí, quito o espacio porque non me dure moito, baixo esta barra, vedes esta barra que hai aquí? Abaixo de todo e me centro no vídeo. Esta barra abre todo o archivo ou un cacho de archivo, vale? A pecho de todo de forma que o teño en segundos, vedes? Esta foto que aparece aquí aparece que vai a funcionar 3 segundos. Bueno, se yo dou play, aí están dando play hasta o final do archivo, ok. O que quero é que me apareza, bueno, pulso un archivo do botón dereito e voulle dar unha atenuación no inicio do clip. Avanza rápido. E voulle dar xa de paso, outra vez botón dereito, atenuar o final. Eu fago sempre isto, cada quen que fago que queira atenuar, salida rápido, sempre rápido. Se fago lento, na mitad do vídeo xa se empeza a oscurecer. E entonces funcionaría así. Si yo dou play, aparece a foto e desaparece a foto. Vale, xa teño inicio. Ahora collo o primeiro clip, é único neste vídeo, e o podemos transformar, levar para onde queiramos, vale? En principio, va por aí pegado a foto. Entón, si yo dou play, xa me engancha co vídeo, vedes? Que suelo facer? Suelo picar no vídeo, botón dereito, e o atenúo no inicio do clip. Volvo a miralo e me entra un pouquinho máis armónico, vale? Fixadevos, é unha sola gaita. Se truxera, imaginar que traio outro archivo, vou traer o mismo, pero vou traer outro, vale? Aí o tendes. Entón podo desplazar, se toco neste archivo que acabo de traer, me remarca o archivo, se toco no outro, me remarca outro archivo. Bueno, vou tocar no primeiro que collín. Simplemente, botón izquierdo, e o levo aquí, neste caso, no caso de que vou facer un archivo con dúas. Vou non levar a este lado, non sei por que me gusta máis. Vedes? E o solto. E agora toco no outro archivo e o levo para aquí. Como o primeiro archivo lle din un efecto de retardo, agora vamos a ver que fai. Vale, simple, xa está. Como neste solo é un archivo, vamos a coller un archivo e vamos a mandar po carallo, quitámolo, pon, porque solo quero o primeiro que metín, solo levo un vídeo, vale? Vale, como iso non me interesa, desfago hasta que me quedo co archivo original, porque senón me vai a coller os efectos que lle din. Aí está. Vale. Ahora me vou ao final
do archivo, porque quero cortala cando eu quero, non cando corto o vídeo. Vou ao final. Espero que vos vala de algo. Se non vale, pois bueno, botei un tempiño aquí facendo parte. Lume, hasta logo. Bueno, pois o que vou facer é picar o archivo, botón dereito, atenúo o final, fin del clip, e agora remátame así. Facendo parte. Lume, hasta logo. E meto ya a foto inicial no final, que tamén ya vou atenuar, atenúo no inicio do clip e consigo o efecto que quero. Hasta logo. Bien, unha vez que teño o vídeo montado, se dou para atrás xa teño todo o vídeo montado, vale? E podemos meter cantos archivos que iramos, e logo simplemente hai que emparellarlos e asustalos. A mellor forma de asustar as dúas voces é tendo este cursor cerrado. Se quero, por exemplo, traballar este campo entre este archivo e o outro, ou entre dous archivos, a mellor forma é ter todo este campo cerrado, porque se temos todo aberto, nos vai a coller todo o archivo e emparellarlos nos vai a costar moitísimo máis, vale? Entón, este campo pechadiño para ver a zona onde queremos traballar, neste cachiño solo. Falamos de segundos, fixados que entre aquí hai 3 segundos, vale? Nos permite traballar con moita máis facilidade en mover os archivos. Bueno, ahora quero editalo, é dicir, pasalo a vídeo final, archivo, exportar proyecto, exportar vídeo, vai a dar o nome do vídeo, que se chama Afinando Cojachía, dígolle onde o quero guardar, que normalmente o guardo en vídeos, acepto, e logo aquí nos dá un mogollón de posibilidades, MP4, en AVI, en no que queiramos. Eu normalmente o deixo en MP4. E exporto vídeo. Xa se está creando en, eu que sei, 15 minutiños está listo. E non hai máis. Espero que vos sirva de axuda. Veña.